que non hai nada seguro, un aprende o cando xa é tarde. Cando xa non hai hora de chegada e a boa entendeu que non dormir agardando por un non é causa suficiente, motivo abondo, razón de peso para se enfrontar a un suco máis de sementes co cansanzo apretando forte o mango do lejón un día de xornal. Que non hai nada seguro e un golpe tan forte, unha verdade tan desprovista de atenuantes. Agora que a boa tece gorriñas de lá para as amigas e os amigos e para os fillos das amigas e os amigos deste que xa non chega tarde a ningures máis que de cando en cando algún encontro furtivo con descoñecidos. Agora que as tardes da boa sustitúen as leiras dos veciños e as brazados de erva pola película da televisión, porque para a boa todo é televisión, todo aquilo que ela non pode asociar con sucos de sementes. Agora é cando un aprende que non hai nada seguro. Nada seguro máis aló do que un pode asociar coa boa e o seu xeito de apretar forte o mango do lejón, cavando, cavando, cavando con tanta seguridade.